O Escola de Fútbol Municipal de Boiro debuta este domingo na primeira división galega Feminina. As boirenses xogan na casa onde se medirán o Escuela Amistade. Unha temporada máis, e xaban tres, a comarca terá representación na primeira división galega Arzúa Ulloa Feminina. Xendo dos últimos anos, foi o Noia o que defendía o seu posto nesta competición, agora é a quenda do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que logo dunha campaña moi destacada, pechou a súa promoción cara a máxima categoría do fútbol galego. As boirenses afrontan esta nova aventura con ilusión e estreanse na competición este domingo e o farán como locais xa que o seu primeiro encontro na categoría disputarán no en vista alegre. Será un duelo no que se verán as caras cos Escuela Amistade nun choque que comezará ás cinco e media da tarde. Será un partido especial para o Boiro xa que ademais de debutar na categoría contará coa roupo da súa afección. Pola súa banda, o Noia xogará esta temporada na segunda división galega femenina no grupo 2 logo de perder a categoría. As brancas arrancan a campaña na casa no nexo do Julio Mato Matito e o farán medíndose o los tregoce. Este primeiro duelo do ano disputase o domingo a partir das 4 da tarde. E tamén regresa o fútbol juvenil. Despois do seu paso pola Liga Nacional, o Boiro competirán nesta 24-25 na preferente futgal e está enmarcado no grupo 1. O sábado estrease na competición como visitante, xa que ten que desplazarse a Coruña. Ali se enfrontará ao Imperator sobre o verde do Grela 1, duelo que comezará ás 4 da tarde. Tamén haberá representación da comarca na primeira futgal juvenil. No grupo 2 atopanse o Outes e o Cidade de Ribeira, que inician o sábado a temporada. Mentre es que a Unión o Noia o Escola de Fútbol Municipal de Boiro, ou Xuventú Aguiño, o Portosón e o Puebla farán o propio na segunda futgal Santiago Xuvenil.